Freixanes, chamado de professor, né? Presidente da Real Academia Galega, cuja presença aqui no nosso seminário é para nós uma grande honra. Ele vai falar sobre o galego ante o espaço de comunicação em língua portuguesa, os desafios da globalização. Eu tomei liberdade, pedi licença a ele para fazer uma rápida apresentação. Ele é licenciado em Filologia Românica pela Universidade de Santiago de Compostela, trabalhou no Departamento de Atividades Culturais da Rádio Popular de Vigo e foi professor colaborador do ICE em Vigo. Desde então, iniciou um intenso labor jornalístico na imprensa, no rádio e na televisão. Em 1976, publicou seu primeiro livro, Uma Dúzia de Galegos, um livro de entrevistas. E em 1980 publicou Memória de um Fugido. Ganhou o Prêmio Modesto Figueiredo em 1978 com a obra A Casa de Cascudas. Com o Triângulo Inscrito na Circunferência, livro de 1982, ganhou o Prêmio Blanco Amor. O Enxoval da Noiva, de 1988, e A Cidade dos Césares, de 1993, são outras duas importantes novelas de sua autoria. Ele é catedrático de Língua e Literatura Galega e foi professor da Faculdade de Ciências da Comunicação da Universidade de Santiago de Compostela. Foi diretor-geral das Edições Gerais de 1989 a 1993, diretor das edições do Grupo Anaia e da Aliança Editorial de 1994 a 1998, além de diretor-geral da Editorial Galáxia de 2002 a 2016. No ano de 2004, ingressou na Real Academia Galega, da qual tornou-se presidente no dia 28 de março de 2017. A Real Academia Galega é uma instituição científica criada em 1906 e tem como objetivo o estudo da cultura galega e, em especial, da língua galega. Ele elabora suas normas ortográficas, gramaticais e léxicas, além de defender e promover a língua. Ademais, decide a qual a personalidade literária será homenageada no Dia das Letras Galegas. Os seus membros são personalidades influentes do mundo da cultura galega, relacionados majoritariamente com a língua. Gostaria de falar também um pouquinho a respeito desta relação da Universidade Federal Fluminense com a cultura galega, com a Xunta de Galícia. Essas relações têm início em 1994, relações com a Xunta de Galícia e com a Real Academia Galega, quando não apenas foi oficializado o Núcleo de Estudos Galegos, mas também assinado o primeiro convênio de colaboração com a Xunta de Galícia, com a finalidade de fomentar e realizar atividades para a divulgação da língua, da literatura e da cultura galega em geral. Iniciativa que resultou dos esforços da professora Maria do Amparo Tavares Malebal, cujo nome tem que ser citado também nesse seminário, uma pessoa que aproximou a Universidade Federal Fluminense da Xunta da Galícia e da cultura galega. No histórico desse convênio constam inúmeros cursos de extensão, atividades de comemoração do Dia das Letras Galegas, publicações de livros, CDs e outras inúmeras contribuições acadêmicas, iniciativa do Núcleo de Estudos Galegos. Então, passo a palavra ao professor Vitor Freixanes para nos brindar com a sua palavra.
Moitas grazas, profesor. Boa tarde a todos. Moitas grazas, profesor, e boa tarde a todos e a todas, e moitas grazas pola presencia. E moitas grazas polo convite, é unha honra, como dixen hoxe pola mañá, en nome propio e en nome da Real Academia Galega, poder participar nun encontro destas características e nestas pontes de coñecemento, de información e de afecto, que son encontros destas características con persoas máis cualificadas e que son as que logo van a espallar opinión, discutir opinión e argumentos alrededor dos temas que nos interesan. Neste caso, estes encontros alrededor do galego, do portugués, as distintas realizacións, as distintas falas da lingua portuguesa no mundo e a presenza do galego que, como moi ben se apuntou nas sesións desta mañá, reivindica o seu patrimonio histórico, por decirlo de alguna maneira, dentro da confianza e do afecto que nos reúne. A miña intervención, efectivamente, titúlase O galego ante o espazo da comunicación en lingua portuguesa, os desafíos da globalización. E na que eu son doutor en filoloxía, vou facer unha intervención dende a miña condición de xornalista, comunicador, editor. O título desta intervención propón unha reflexión sobre a realidade actual da lingua galega e, sobre todo, sobre as súas perspectivas de futuro. Fago a nivel persoal, repito, como cidadán, escritor, profesor, editor, xornalista e persoa vencellada ás industrias da cultura e a comunicación, que foron as miñas liñas de investigación académica e universitaria sempre, mas inevitablemente fago tamén como presidente da Real Academia Galega, institución que nace, como xa se dixo, en 1906, comprometida coa defensa, uso, estudo, codificación e renovación permanente do idioma, e que a partir de 1983 ten a encomenda por lei do Parlamento de Galicia o establecemento das normas de uso correcto da lingua, conforme disposto na 3/1983 do 15 de xuño chamada Lei de Normalización Lingüística. Entre os obxectivos da Real Academia Galega figura nomeadamente a elaboración da norma gramatical, ortográfica e fónica, o inventario de léxico coa proposta dun dicionario de uso e a modernización e a actualización dese léxico. A maiores, a Real Academia Galega ten o compromiso de estudar e propoñer a restauración da onomástica galega, a toponimia fundamentalmente, velar polos dereitos do idioma galego, defendelo e promovelo, asesorar os poderes públicos e institucións sobre temas relacionados co uso correcto da lingua e coa súa promoción social, estudar e dar a coñecer o patrimonio literario e documental de que dispón e máis decidir a personalidade literaria que cada ano se dedica ao Día das Letras Galegas, como se comentou, iniciativa que iniciou a Academia en 1963, data na que se cumpría o centenario da publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, e que a cada nova edición convoca máis xente, sobre todo máis iniciativa civil. Para desenvolver estes labores, a Academia organízase en seccións de lingua, literatura e historia. E dentro das seccións, en seminarios de lexicografía, terminoloxía, onomástica, sociolingüística, etc., además de atender o arquivo, a hemeroteca e a biblioteca da institución, servizo de comunicación e cuidado do patrimonio artístico que ao longo destes 117 anos de existencia foi acumulando. É a segunda entidade máis antiga destas características dentro do Estado español, despois da Real Academia Española, que do ano 1713, e antes e anterior a Real Academia Vasca Euskal Zaindia, de 1918, e o Instituto de Estudos Cataláns, que do ano 1907-1911. A Academia Brasileira das Letras fundouse en 1896. A Lei de Normalización Lingüística de 1983, aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia, establece unha disposición adicional que, aspas, nas cuestións relativas á normativa, a actualización e uso correcto da lingua galega,
estimarase como criterio de autoridade o establecido pola Real Academia Galega. Esta foi unha lei que se aprobou no Parlamento de Galicia por unanimidade. Enumero estes obxectivos da Academia, que son tamén encomendas, algunha ditaminada por lei, para salientar a significación da institución e mesmo para centrar a reflexión que propoño no marco deste encontro en Niteroi, no espazo de comunicación en lingua portuguesa. Das relacións entre galego e portugués, e mesmo entre as distintas falas ou realizacións lingüísticas da gran familia galego-luso, brasileira, angolana, mozambicana, caboverdiana, etc., etc., desas relacións dase conta cumprida, Deus estáse a dar conta cumprida nestes e noutros encontros que se celebraron antes. Mais vaya unha afirmación por diante. Os galegos non nos sentimos estranxeiros no Brasil. Sentímonos distintos, pero non de ninguna maneira estranxeiros. A profesora Erica Sarmento da Silva gañou no ano 2006 o Premio de Investigación Vicente Risco na Galiza por un traballo que foi tamén a súa tese de doutoramento dirixida polo profesor Núñez Seixas sobre a emigración galega no Brasil. Erica Sarmento, xornalista, doutora en Historia, é filla dunha emigrante galega en Río, emigrante oriunda das terras de Quiroga, na provincia de Lugo. E o seu é un dos primeiros traballos centrados especificamente nesta realidade, a importante presenza dos galegos e galegas nesta parte do mundo, presenza que deixou forte pegada no imaginario social do pobo galego, igual que sucedeu ca emigración a Cuba, Argentina, Uruguai, México ou Venezuela, mas tamén no pobo brasileiro, ata o punto de que, igual que sucede en outras repúblicas de Latinoamérica, a denominación galego engloba o conxunto de emigrantes procedentes do Estado español. Con anterioridade, Elena Pájaro Pérez publicou na Universidade de São Paulo a inexistencia da terra firme, Inmigración galega en São Paulo 1946-1964, e a profesora María Rosario Suárez Albán, fundadora dos estudos de Lingua e Literatura Galega na Universidade Federal da Bahía, traballou a presenza dos galegos naquela parte do Brasil e mesmo as achegas da lingua galega á lingua brasileira nas falas baianas. Moitos anos antes, Valentín Paz Andrade, un dos nosos grandes escritores históricos, salientara a pegada galega na obra de João Guimarães Rosa. E máis traballos e proxectos de investigación que seguen en marcha con investigadores, moitos deles presentes, por certo, nestes encontros. Quero subliñar con isto, con estas referencias, o interese que nos últimos tempos, sobre todo, se ven manifestando polas relacións entre o galego e o portugués do Brasil, e máis a consciencia da importancia deste tipo de achegas, mesmo para a afirmación e desenvolvemento da lingua galega na contemporaneidade. Segundo estimacións aproximadas, alrededor de 20 millóns de cidadáns brasileiros recoñecen devanceiros procedentes do Estado español. A meirande parte deles, galegos, que chegaron contra finais do século XIX e nas dúas primeiras décadas do século XX, e que se instalaron sobre todo nas cidades de São Paulo, Río de Janeiro e Salvador de Bahía. Os andaluces, que constituen tamén un contingente importante, ainda que non tanto, afincaron no rural, nas estancias do café principalmente. E vou continuar cunha anécdota. Este ano, a Real Academia Galega, como se dixo, dedicou o Día das Letras Galegas a louvar a figura de Antonio Fraguas Fraguas. Naceu en Oureiro de Rei, terras de Cotobade, provincia de Pontevedra, no ano 1905. E finou en Santiago de Compostela no ano 1999. Figura significativa no galeguismo cultural e mesmo nunha época tamén político da Galicia do pasado século. Antonio Fraguas naceu nos primeiros anos do século XX nunha aldea do concello de Cerdedo, Cotobade, non lonxe da cidade de Pontevedra. Naceu fillo de solteira. O seu pai, Manuel Fraguas, que era canteiro de oficio, segundo a tradición da bisbarra, non puido recoñecer nin casar canai, porque estando a muller encinta, emprendeu a emigración ao Brasil. Precisamente a estas terras de Niteroi, onde daquelas estaba a traballar
na construción do Camiño de Ferro. Nas terras do Cotobade, no norte da provincia de Pontevedra, Viascón, Loureiro, Carballedo, A Xesteira, Borela, Famelga, Almofrei, Pedre, Aguasantas, o veciño concello da Lama, Forcarei, Pontecaldela, Silleda. A finais do século XIX e principios do século XX, a xente emigraba masivamente ao Brasil. Unhas familias chamaban por outras. Certo que houve unha emigración galega importante durante eses anos a Cuba, Buenos Aires, Uruguai, México, Venezuela, mesmo os Estados Unidos, mas o Brasil, os brasileiros, que era sinónimo de emigrantes naquelas terras, formaba parte do imaginario colectivo dos nosos pais e dos nosos avós, non como un título estranxeiro, senón, repito, distinto. É unha das primeiras cousas que descubrían aquelas xentes nosas que abandonaban as aldeas, a Galicia rural, ás veces cunha man diante e outra detrás, era que a lingua dos seus veciños e dos seus avós, a lingua da súa vida e da súa maneira de entender e explicar o mundo, con certas variantes e características de seu, con sotaques diversos, falábase da outra banda do mar, a moitos miles de kilómetros da casa e por centos de miles de persoas ben diferentes, e servíalles para facer vida e para entenderense. Os nosos devanceiros, emigrantes a Niterói, Río de Janeiro, Sao Paulo, Salvador, Santos, Fortaleza, Belén, Curitiba, Porto Alegre, en todos estes lugares hai asociacións ou centros galegos constituídos como tales. Os nosos devanceiros, digo, construíron vida, fundaron familias, promoveron empresas e toda clase de iniciativas sen deixaren nunca de falar galego. Un galego a súa maneira, a maneira dos novos espazos que habitaban, pero que nunca deixou de ser o seu, como ben nos lembra a nosa novelista da emigración a estas terras, Nélida Piñón, na República dos Soños. Nélida viviu anos importantes de nena, precisamente na aldea de Borela, nesas terras de Cotobade, as que acabo de facer referencia, as mesmas terras de Antonio Fraguas, antropólogo, historiador, xeógrafo, etnógrafo, a quen a Real Academia Galega dedica este ano o Día Grande das Letras. O pai de Antonio Fraguas, don Manuel, regresou a Galicia cando o fillo tiña 9 aniños, en parte para casar ca nai e recoñecelo, mas coa idea de voltar a siña puidese a estas terras das Américas onde albiscaba un horizonte diferente das angosturas da aldea galega. Sei que a don Manuel tiña un curmán que traballaba de maquinista na empresa de ferrocarril do estado de Río. Os plans do pai, do neno Fraguas, eran que o rapaz estudase algúns cursos preparatorios en Vigo e trasladarse despois toda a familia ao novo mundo onde había futuro e onde podían desenvolverse moito mellor do que imaginaban. Mesmo tiñan acordado unha data, 1918, cando o rapaz cumprise 13 anos. As razóns de por que Antonio Fraguas non emigrou cos seus pais non son para esta ocasión. Resultou que o neno tiña condicións para estudar e, por consello dun mestre do lugar, dende a aldea de Insuela, en Cotobade, baixou o neno para o Instituto de Pontevedra e ali iniciou os estudos de bacharelato. Daquela, desta maneira, cambiou todo para ele. Mas aquí no Brasil, estaban os galegos, os brasileiros, como cantaban as coplas de Loureiro de Cotobade. Eu ir dir ao Brasil, aunque non gañe diñeiro, para que logo digan as mozas, velai ben un brasileiro. Non se trata de defender a lingua como ferramenta para a emigración, de ninguna maneira. Ainda que anos despois, nas décadas posteriores á Segunda Guerra Mundial, cando os correntes emigrantes viraron da América para Europa, ben que sentiron os nosos paisanos as dificultades de comunicación e existencia, de adaptación e desenvolvemento na Suiza, en Francia, en Alemania, en Holanda, en Bélxica. Brasil, igual que Cuba, Uruguai ou Argentina, estas últimas pola proximidade do castelán, eran outra cousa. E aquí, en Brasil, seguen moitos deles, repito, aquí botaron raíces e aquí construíron o seu futuro, mesmo sen perder o contacto cas súas familias e os amigos da lá. Puxen o exemplo do pai de Antonio Fraguas, emigrante en Niterói, nos primeiros anos do século XX,
Igual que podería poñer o caso dos pais e os avós dos que fala Nélida Piñón, a nosa novelista, para salientar unha realidade estratégica que non sempre entendemos e valoramos. O galego non é unha lingua local. A realidade social, económica, cultural e política da Galicia de hoxe, a piques de entrar na terceira década do século XXI, nada ten que ver ca Galicia dos primeiros anos do século XX, cando emigrou o pai e emigraban os veciños de Antonio Francos. Hoxe podemos falar dunha Galicia marcadamente urbana, fronte a unha Galicia masivamente rural daqueles anos, cun desenvolvemento económico e político obxectivos, varias xeracións de mozos e mozas formados académica e profesionalmente, viaxados polo mundo, sen complexos, unha Galicia hoxe competitiva, instalada na Unión Europea, con institucións de autogoberno dentro da democracia española, en fin, nada que ver co atraso e as estreitezas de hai 100 anos. Mais o mundo tamén mudou, mesmo radicalmente. As tecnoloxías da comunicación, as comunicacións en sí mesmas, os novos modelos de economía e organización social, as novas políticas de mercado, as estrategias de coñecemento, o movimento das persoas, ideas e capital, as relacións internacionais, convertiron o mundo nunha grande aldea. A aldea global da que falaba Marshall McLuhan nos anos 60. A efectos de comunicación, as distancias desapareceron e a efectos de transporte físico diminuíron moi sensiblemente. Ninguén dos nosos avós, nen sequer os nosos pais, podían imaginar as facilidades de relación que existen hoxe comparadas coas que eles viviron, que diría o pai de Antonio Francos. E que as mudanzas do mundo mudaron os contextos, os riscos, as ameazas, tamén as oportunidades. Podemos xogar a defensiva, instalados no conservacionismo arqueolóxico e na melancolía pensando de cote no que perdemos, o carro de bois, o estadullo carreteiro que cantaba Ramón Cabanillas, os contos o carón da lareira, as propias lareiras, ou podemos, pola contra, virar radicalmente a cadeira e ollar con afouteza o futuro, que é o noso futuro, e sobre todo o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas, dos nosos netos e das nosas netas. Que significación, atrévome incluso a decir, que utilidade ten a lingua galega nesta nova realidade, onde o inglés manda e os espazos se reducen ao mínimo, os mercados impoñen as súas dictaduras en apenas ninguén que os controle, o consumo de bens, mesmo de bens totalmente innecesarios, convertiuse no principal termómetro para medir o desenvolvemento dos individuos e das sociedades? Volvo á afirmación que fixen antes. O galego non é unha lingua local. Xa non o era antes. Non o foi nunca, e menos agora. E engado máis, o galego é para nós unha marca inequívoca de modernidade. Unha marca de modernidade que nos sitúa no mundo e nos dá algo que debemos considerar fundamental nas novas economías da globalización: identidade de nós. Un rapaz ou unha rapaza da Galicia deste século, formados profesional e académicamente, sen os complexos dos seus avós, que os entangarañaban. Dispoñen, en primeiro lugar, dunha lingua de identidade, como dixen, na que nos recoñecemos. Esa socialización, esa lealdade da que se falaba esta mañá. Non somos máis de 3 millóns de persoas as que vivimos na Terra, as que haberá que engadir as que viven fora e se senten tamén de nós, certo, pero non somos nin a China, nin os Estados Unidos de América, nin o Brasil. E o Miño, como decía a profesora Álvarez Blanco, non é o Amazonas. Mais dispoñemos dunhas posibilidades de crecemento impensables noutras épocas. Ademais de estar instalados nese contexto político, a Unión Europea, que aínda cos seus problemas hainos en todas partes, é unha área de benestar obxectivo no primeiro mundo, da que participamos. Somos unha potencia en comercio e exportación de certas materias básicas, como a conserva, por poñer un caso, a pedra ornamental, a madeira, a pesca, etc., que non debemos ignorar. Nas últimas décadas medraron espectacularmente mercados como o do viño, produtos de consumo do sector primario,
o comercio e a industria do sector textil, a automoción e os seus derivados, o turismo, apoiado principalmente nese fenómeno histórico que é o Camiño de Santiago, é unha realidade en crecemento que debemos saber xestionar. E outros seis sectores aparentemente menores, pero non menos importantes, como as patentes científicas das universidades, a bioloxía, a acuicultura, as novas tecnoloxías da comunicación, a medicina. En todo isto está a Galicia contemporánea, a Galicia de hoxe, que nada ten que ver, repito, ca Galicia dos nosos avós ou ca Galicia do pai de don Antonio Fraguas. No ámbito das industrias da cultura, malia ser unha poboación cun mercado interior reducido, temos presenza no mundo audiovisual, na música, na literatura, nas artes escénicas, nas artes plásticas, nas redes sociais. Non se trata de pintar ou vender agora un panorama triunfalista, non. A realidade está chea de problemas, incertezas, contradicións, inseguridades e desafíos. O que quero salientar son as posibilidades e, sobre todo, as potencialidades dunha realidade que nada ten que ver co tempo dos nosos avós, como dixen antes, nin co pai de Antonio Fraguas. A nosa estrategia non pode apoiarse en elementos cuantitativos, non temos un mercado interior de centos de millóns de persoas. A nosa base estratégica fundamentase na excelencia, na calidade obxectiva do produto, na creatividade. Iso que os nosos economistas empezaron a denominar nos anos 90 industrias creativas. A creatividade, o coñecemento, a formación de capital humano para o coñecemento e a creatividade son os alicerces do futuro, fundamentais para pensar un país que resistiu durante séculos en circunstancias difíciles, obrigado a buscarse a si mesmo en espazos exteriores, lonxe do seu berce nativo, mas que está aquí, segue aquí, cunha presenza e unha identidade obxectivas. Creatividade e capacidade de comunicación, ou dito de outra maneira, capacidade para proxectarnos cara ao exterior. Considerada a cuestión dende unha perspectiva social, cultural e económica, ferramentas para o desenvolvemento nos grandes espazos da globalización, para estarmos presentes nos grandes espazos da globalización. Toda a nosa potencialidade, toda a nosa posible capacidade de produción como unha realidade social demográficamente reducida, se comparamos, por exemplo, con Brasil, ou se comparamos con outros espazos xeográficos e políticos, contemplada dende a realidade actual dos mercados da mundialización, ten unha marca de noso, que é esa marca de identidade, a lingua galega. Cantaba esta mañá uxía esta cuestión. A lingua é o que nos dá un sitio, un lugar no mundo. E a lingua, dende esta perspectiva, que é unha perspectiva lingüística, mesmo que podería ser unha perspectiva filolóxica, pero que é unha perspectiva que eu reivindico sociolóxica, política e económica. A lingua, igual que a cultura, é un valor económico, é un activo económico que teñen as sociedades e que hai que saber xestionar. No noso caso, ese activo económico fundamentase na personalidade, na calidade do produto, no cualitativo e na capacidade de comunicación e de proxección exterior dese produto. A lingua danos un sitio no mundo, como digo, lingua de referencia coa que identificar a calidade do discurso propio. Hai pouco que lle deron o premio, un dos grandes premios da cinematografía mundial, do Festival de Cannes, a Oliver Laxe, un rapaz de 37 anos que produciu, realizou, dirixiu a súa película en lingua galega. Foi hai unhas poucas semanas. É a primeira vez que a lingua galega ten un premio na cinematografía do Festival de Cannes. Ese rapaz era un fillo de emigrantes en Francia, pero que veio a Galicia de neno, creouse no Caurel, coñeceu o mundo do Caurel, iniciouse no mundo da cinematografía na Galicia e en Cataluña, e logo polo mundo adiante descubriu que defendendo o seu idioma, usando o seu idioma, nos grandes mercados uniformizadores era diferente. E, por tanto, se tiña un bo produto, porque se tes un mal produto non tens nada que facer, pero se tiña un bo produto, esa é unha marca de identidade que outros moitos non tiñan. Non somos unha lingua local. Dende a lingua galega, con ben pouco esforzo,
Eses rapaces e rapazas do novo século, eses novos creadores, póñense en comunicación con centos de millóns de persoas en diversos continentes, da man precisamente da gran familia galego-portuguesa, brasileira, etc. Neste punto é onde temos a obriga de profundar os galegos para non perder as oportunidades e onde queremos atopar as alianzas necesarias e o coñecemento e a información necesaria para compartir ese futuro. Mesmo facendo pedagogía social entre nós, porque non todos os galegos e galegas son conscientes desta riqueza, hai que dicilo. Non se trata de abandonar o galego, nin as súas formas patrimoniais e específicas que nos fornecen desa identidade, que son o alicerce desa identidade, senón de aproveitar a súa proxección histórica, as súas oportunidades. Se a esa oportunidade de proxección exterior que nos ofrece a alianza, a grande irmandade do galego, portugués, brasileiro, etc. Se a esa oportunidade de proxección exterior engadimos o castelán, que para nós non é unha lingua extraña, e máis o inglés como lingua de autoestrada para as comunicacións, xunto coas linguaxes propias das novas tecnoloxías, concordaremos en que a nosa situación xeoestratégica é certamente privilexiada. Ese barandal atlántico ao que facía referencia a nosa presidenta do Consello da Cultura Galega. Temos que reivindicar o portugués nas escolas como lingua irmá, non para sustituir o galego, senón para apoiarnos nel cara a proxección exterior a que fago referencia. O proxecto Valentín Paz Andrade presentou no seu momento un plan de implantación do ensino da lingua portuguesa nas escolas de Galicia, mas ben pouco se fixo polo de agora. Velaquí outra materia pendente. Precisamos de pedagogía social tamén neste ámbito en un planteamiento estratégico ambicioso por parte dos responsables da realidade política, cultural e institucional da Galicia. Precisamos fortalecer recursos e medios de comunicación para proxectar e compartir o discurso mesmo para saber uns dos outros. E estou falando agora da gran familia, por exemplo, deste lado do mar, que hoxe estamos aquí. Por iso a importancia, desde o meu punto de vista, deste tipo de encontros. Precisamos fortalecer, pois, ese discurso para saber uns dos outros, a televisión, produtos informativos en rede, empresas coparticipadas, industrias da cultura, espazos e plataformas do lecer, ocio. Poño unha anécdota, hai anos, pois case 30 anos, ou máis incluso, cando empezaba a Televisión de Galicia, algúns da Televisión de Galicia fomos a entrevistarnos cos compañeros da RTP de Portugal para intentar facer produtos compartidos, produtos cinematográficos, de ficción e tamén documentais, onde o mundo galego, o mundo portugués, pudésemos viaxar xuntos e topámonos ali con que toda a teima, toda a obsesión dos responsables da RTP era falar con Madrid. Nós queremos alianzas con Madrid, nós queremos alianzas con Madrid. E nós, os que llevamos, Manolo Lombado e Maixeu, por certo, pois vamos dicindo, pero vamos a ver, nós non estamos contra Madrid, nós estamos intentando construir un discurso de alianzas entre a irmandade histórica da Galiza, Portugal e o Brasil. E cando pronunciamos o Brasil, os compañeros da RTP dixeron: o Brasil roubarnos a lingua. Textual. Isto é unha idea da pedagogía social que temos que facer todos. Porque tamén temos que traballar ali, temos que traballar dentro de casa, temos que traballar na casa dos irmáns, temos que traballar de todas estas cousas. Precisamente de maiores e mellores comunicacións de todo tipo entre os nosos espacios geográficos e as nosas culturas. Brasil, Portugal, Cabo Verde, Angola, Mozambique, o que non se coñece, non se ama, como decía ao principio da miña intervención esta mañá, son culturas diferentes, mais que se referencian sobre un tempo histórico común, sobre as que se poden construir espazos compartidos e intereses comuns na economía, na comunicación, na cultura, nas relacións sociais e institucionais, porque unha lingua non é un encrucillado de fonemas, lexemas, semantemas ou marcas ortográficas. A lingua son os falantes. A lingua é a utilidade que os falantes recoñecen no seu uso. Utilidade interior cara a socialización do grupo humano que se recoñece nela
e utilidade na súa dimensión exterior, na capacidade para relacionarse con outros espazos, outras culturas, ámbitos máis amplos que nos permitan desenvolvernos neste universo tan grande e ao mesmo tempo tan pequeno, certamente inzado de dificultades, riscos, atrancos e asoballamentos, como dixen antes. Os imperios siguen mandando, mas tamén cheo de oportunidades, solidariedades, novas e posibles alianzas. En definitiva, novos riscos, procura de novos horizontes. Por iso é tan importante este tipo de encontros e por iso síntome en nome propio e en nome da Real Academia Galega tan honrado de estar esta tarde aquí. Moitas gracias. Nosso profundo agradecimento ao professor Vitor Franchantes por sua brilhante palestra e por nos mostrar principalmente essa enorme aproximação do galego com o português do Brasil, essa aproximação de brasileiros e galegos, que é tão importante para nós e que aqui na universidade a gente procura desenvolver os nossos trabalhos, nossos cursos, nossas publicações, e sempre contando com o apoio da Junta de Galícia, com o apoio da Real Academia Galega e da Secretaria de Política Linguística. Muito obrigado. Muito obrigado.